Fundamentalmente por tres razóns. En primeiro lugar, polo modelo lingüístico vixente. Os modelos plurilingües poden ter diferentes efeitos. Poden ter un efeito aditivo, permitindo a aprendizaxe de segundas ou terceiras linguas para alén da lingua inicial ou de instalación da crianza, mas tamén poden ter un efeito sustrativo, provocando a perda da lingua inicial pois en favor dunha lingua estranxeira que costumeiramente pois ten un maior valor simbólico, económico e social para os utentes. No caso galego, pois esta lingua claramente é o castelán. Desde a aprobación do decreto 79/2010, o modelo imperante é este último, o modelo sustrativo. Éo por dous motivos. En primeiro lugar, porque non garante que o alumnado que entra na escola falando galego poida mantelo ao longo do seu percurso académico, mas tamén por outra razón, porque o alumnado que non ten esta lingua na casa, que só ten o castelán, non é capaz de desenvolver unha competencia axeitada en lingua galega. Unha cuarta parte do alumnado, de facto, entre os 5 e os 14 anos, non é capaz de comunicarse axeitadamente na lingua propia do país. A segunda das razóns é que se está a incumprir a Carta Europea das Linguas Rexionais ou Minoritarias. Lembremos que no noso país é posíbel estudar matemática ou tecnoloxía en castelán ou inglés, mas non é posíbel facelo en lingua galega. A mensaxe implícita que está a mandar neste sentido o Goberno ás futuras xerazóns é que o galego non é unha lingua de progreso vinculada á modernidade, por tanto, reforzando os tópicos diglóxicos que xa existían no franquismo. En terceiro lugar, podemos indicar que o proceso de castellanización tamén ten a ver cos saberes que a propia institución transmite, moitas veces virada de costas á propia realidade galega. É por iso que cumpre desenvolver un deseño curricular autocentrado que poña en valor os saberes que históricamente o pobo galego foi construindo. En definitivo, perante a política lingüicida actual, cumpre fomentarmos a iniciativa popular e reorientar o ensino público para que estexa ao servizo do ben común.